E se chove, pois que chova, porque temos que empezar xa outra vez o 2025 neste ano novo cultural. E aquí nos esperan no Museo Arqueolóxico, onde Laura nos vai presentar a peza do mes. Hoxe falamos de pesca. Bueno, e que son estas pezas, Laura? Pois mira, en realidade o que é este mes de xaneiro e a peza do mes Sí. en realidade é un conxunto de pezas que tratan de representar a evidencia material da actividade pesqueira na Idade Antiga nos fondos do Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense. Trátase de dúas pezas líticas con entallas laterais. Estas máis grandes, non? Esas máis grandes que proceden do Castro de Laias ou Castelo de Laias. É un xacemento que se atopa ao pé do río Miño. Despois temos tres elementos que son de chumbo, que son pesos cilíndricos ou tubulares, fabricados en chumbo e que se empregaban para lastrar as redes e outros aparellos de pesca. Estes tres en concreto proceden do conxunto arqueolóxico natural de San Tomé e, polo tanto, están asociados inicialmente á pesca en época galaico-romana no río Loña. Ben, no museo isto é soamente unha mostra dos fondos do museo que teñen que ver co instrumental pesqueiro fluvial na Idade Antiga que tamén proceden doutros xacementos, pois, por exemplo, do Coto do Mosteiro, no Carballiño, ou no campamento romano de Aquae Corquenae. En San Cibrao de Las tamén hai algún peso de chumbo, potencialmente relacionado coa pesca. Bueno, isto é o que queríamos presentar hoxe, relacionalo sobre todo con toda a documentación etnográfica. O tema de etnografía relacionado coa cuestión pesqueira nos ofrece unha información moi valiosa á hora de interpretar todas estas pezas, non? A etnografía e a arqueoloxía, neste caso, son ciencias complementarias, se complementan unha a outra na interpretación destes artefactos, porque a pesca realmente ten mudado moi pouco ata máis ou menos mediados do século XX, o terceiro cuarto do século XX. Por iso a documentación etnográfica é tan valiosa nun estudo deste tipo de arqueoloxía da pesca. Moitísimas grazas, Laura. Nada, grazas a vos.